Eles representan proxectos emprendedores que naceron a beiro deste polo de emprendemento de Vilanova de Arousa. Este novo servizo xa entrou en funcionamento. As súas oficinas están a disposición de toda a cidadanía da comarca do Salnés aquí, neste último andar do Pazo de Vistarreal. Esta mañá foi o conselleiro de Emprego encargado de inaugurar de xeito oficial este novo polo. Temos unha rede de polos espalladas polo territorio, creo que isto é importante recollelo, excepto Ferrol, que é o polo que está na cidade, o resto están en cabeceiros de comarca ou están, como digo, polo territorio, precisamente pola aposta que fai Galicia por impulsar o emprendemento ligado ao territorio, un emprendemento que xere e deixe o valor engadido nese territorio extraordinario que temos en Galicia. Unha rede que co de Vilanova suma xa 15 polos de emprendemento. Neles préstase de xeito gratuito apoio e asesoramento a calquera persoa que desexe emprender un negocio ou consolidar o que xa ten en funcionamento, todo para favorecer o nacemento ou expansión de proxectos que teñan impacto sobre o territorio. Un emprendemento que resolva tamén problemas no territorio. Queremos que a xente emprenda, que se quede aquí, que xere valor engadido, que sea capaz de xerar esas sinerxias entre o turismo, a gastronomía, todo o que ten que ver co desenvolvemento agrogandeiro de Galicia, pois o marisqueo, todo o ámbito do mar. En definitiva, o que buscamos é loitar tamén contra o despoboamento, contra pois o envellecemento da poboación, traendo na medida posible tamén a xente xoven que faga ese emprendemento ligado ao territorio. A rede botou a andar a mediados de 2022, dende aquela xa prestou asesoramento a 2.800 proxectos. Nos pouco máis de 2 anos que levan en funcionamento os polos, levan atendido máis de 2.800 proxectos, que se di pronto, máis de 7.500 titorías, e o único que está amosando eses datos é a potencia do plantexamento que temos respecto precisamente ese apoio ao emprendemento en todo o territorio de Galicia. Pola súa banda, o alcalde de Vilanova celebra o novo uso que se lle dá ao Pazo de Vistarreal, que ven completar as iniciativas que aquí xa se viñan desenvolvendo, tamén vinculadas coa formación e o emprego. É un orgullo, marchamos de que aquí neste espacio onde estamos, que sabedes que apostamos por el fallanos, cumple todas as condicións daquel acordo que sabedes que foi unánime de convertir isto en un sitio para promoción de empleo e formación da población, non? Ahora está funcionando ao 100%, hai obradoiros aquí, a última planta, que era que faltaba por arreglar, gracias á colaboración ca Consellería, convértese en eso, en un referente para axudar a xente, aos emprendedores. Un conxunto de servizos que engade Durán fan de Vistarreal un referente para a comarca do Salnés e para a provincia de Pontevedra en materia de emprego.